Con relación ao número de presos que chegaron no Arichachu, hai discrepancias. Segundo o cronista Herminio Ramos González, desembarcaron 3.167 homes, 140 mulleres e algúns nenos. O xesuíta Evaristo Rivera Vázquez apunta que serían uns 3.000 homes e 180 mulleres. Avelino Fernández Cabricano, tenente do Estado Maior Republicano que veu no barco o 28 de outubro de 1937, establece entre 1.000 e 2.000, cifra que podería ser a máis precisa. Coñecendo o espazo dispoñible para os prisioneiros no colexio, onde as principais instalacións estaban ocupadas polos xesuítas, e considerando que dormían ateigados polo chan e polas escaleiras, non parece factible que alí puidesen estar máis de 1.500 ou 1.600 persoas. O que sí está comprobado é que unha vez chegaban os prisioneiros e eran clasificados, tamén os mandaban a outros campos ou prisións, ben por mar dende Baiona e Vigo ou ben por tren dende Vigo e Guillarei.